Réplica do señor Fajardo Recouso. A verdade é que eu non saio do meu asombro. Mira, eu, cando era cativo, me diagnosticaron dislexia e hasta eu fun capaz de entender que o que di o meu compañero de que é aberrante e o que eu digo de que o único beneficiario é a grande multinacional eléctrica, neste caso é o mismo, eu son capaz de entendelo. Se vostede non é capaz de entendelo, temos un problema en Galicia, porque que o noso Consello de Industria non sea capaz de entender esa cuestión, está claro que nos dixen unha situación complexa. Mira, eu lle facía unha pregunta baseada nunha cuestión sobre a necesidade de crear unha estabilidade para que no futuro os postos de traballo non sexan moeda de cambio para os beneficios da empresa. Pero vostede non se referiu en ningún só momento aos postos de traballo. Queda claro que cal é o seu objetivo da súa política. A súa política non está basada en exixirlle á empresa que a cambio dese modelo que lle permite, insisto, ter grandes beneficios a cambio de un modelo enerxético que ao final o único que paga é o último consumidor, o consumidor final, a cambio dese vostedes non exixen nin siquiera investimento no futuro e nin siquiera mantemento de emprego. E temos que recordar que todo isto empeza no momento en que o señor Aznar privatiza esta empresa. Ese é o inicio desta situación, onde se privatiza un sector fundamental para o noso país simplemente para que grandes multinacionais podan facer negocio. E os compromisos de inversión que se fixeron naquel momento desapareceron da realidade e esa inversión o que se levou directamente foi a máis alá do estreito. Esas son as realidades de Alcoa. E eu lle plantexo, que plantexamento van a facer para cambiar ese modelo enerxético que evite esta situación de incerteza sobre o traballo da nosa empresa, desa empresa no noso país? Máis nada, moitas gracias. Grazas, señor Fajardo.